Colaboran Concello de Boiro. RS Bike, venta, alugueiro e reparación de bicicletas, BH, Trek, Megamo, cascos, luvas e todos os complementos para gozar rodando. Moe Flex, tenda especializada en artigos de descanso, colchóns, almofadas, bases tapizadas, somieres, canapés e camas articuladas. Distribuidor oficial Flex, Moe, o descanso que mereces. Consultoría DC, seguros de empresa e particulares, asesoría fiscal, contable e laboral de autónomos, venta de inmobles e xestión de comunidades. Sumamos confianza. Boiro Tenda, o teu baño, a túa cociña, os teus soños. Boiro Tenda, desexámosche felices festas. LB Equipo Estético. En LB Equipo Estético axudamos o teu corpo a recuperar, manterse ou superar a barreira entre onde estás e onde queres estar, o que nos convirte no teu aliado. Xestión Boiro, asesoría xurídico-laboral, corredores de seguros, cumplimos 10 anos asegurando a túa tranquilidade. Alucine, gran variedade en iluminación interior e exterior, lámpadas, plafóns, bombillas, a luz do teu fogar en Alucine. Pesado Barbanza, suministros e alugueiro de maquinaria para a construción, ferraxería diversa, andamiaxe europeo. Visítanos na nosa nave no Polígono Industrial de Espiñeira. Preparados, listos, empezamos! Mamá, quero che moito, De festa en festa! Benvidos a De Festa en Festa. Hoxe acercámonos ata Boiro, as festas grandes, as festas do verán, as primeiras do Barbanza, así que nada, imos ver a ver que actividades teñen. Disfrutadeas. Estamos aquí co alcalde de Boiro, Xosé Ramón, que nos vai explicar un pouquiño pois este ano que despois de 2 anos tan raros, pois contanos un pouco a dificultade que tuvechedes para montar esta festa. Sí, a verdade é que bueno, viñamos de 2 anos de pandemia. A verdade é que, bueno, no 2019 xa nos tocou ao actual goberno pois organizar casi todas as festas, salvo a contratación das orquestas e as luces. O resto, en un plazo de 15 días, tuvemos que montar e, bueno, despois veu a pandemia. No ano 2020 a verdade é que non hubo actividade porque había restriccións da pandemia. Xa no ano 21, aínda así con restriccións, sí que algo fixemos, non só nas festas, sino que fixemos unha programación que fomos distribuindo por todas as parroquias, cas restriccións do momento, sentados, e, bueno, con un aforo moi limitado. E, bueno, e este ano creíamos que xa tiñamos que volver á normalidade, e a verdade é que empezamos xa a traballar despois de pasar as festividades de Reyes, xa contra finales de xaneiro empezamos a planificar as festas de Boiro, e a medida que iban pasando os meses ata o día de onte, pois, oye, foise engranando todos os traballos hasta o resultado final. Estamos moi satisfeitos pola organización que fixo o Departamento de Cultura encabezado por María Outeiral. Creo que temos un cartel fantástico, a verdade é que unha aceptación os veciños e veciñas de Boiro moi grande, están moi orgullosos por ese cartel. Onte o vimos, onte a verdade é que Boiro está repleto de xente, non só de veciños e veciñas de Boiro, sino tamén dos concellos limítrofes, tamén xente que está pasando as súas vacacións veraniegas aquí en Boiro, e a verdade é que o ambiente de onte
realmente foi fantástico, non? E bueno, e hoxe o cartel tamén promete e a verdade é que moi contentos co resultado, non? Pois seguimos aquí nas festas de Boiro con María Outeiral, a concelleira de Cultura. Bueno, contanos, este ano de actividades, que tal? Despois de 2 anos sin facer así tantas? Pois estamos, a verdad, que moi ilusionados. Puxémoslle moito empeño a todas as actividades que están programadas para estes días, cambiando o formato que se viña facendo tradicionalmente. Normalmente, por exemplo, na Praza do Concello solamente había orquestas, todos os días había 2 orquestas, e este ano pois cambiamos o formato, onde tuvemos 2 tributos, un adicado aos rapaces, que foron os pregoeiros deste ano, e outro pois un pouco para xente ou público un pouco máis adulto. Eu creo que, bueno, son unhas festas inclusivas e diversas. Eu creo que me quedo con eso e agradecer moitísimo aos pregoeiros, de verdade, de corazón, que o fixeron onte excepcional e deron o pistoletazo de salida para estas festas 2022, que temos posta moita ilusión en elas e que disfruten todos os boirenses que o merecen. Pues moitas gracias, porque organizar unha semana de festas como esta, pois evidentemente teríades moito traballo, non? Pois a verdade que é moi complicado, levamos moitísimos meses, empezamos cando acabou o Nadal, empezamos a falar do formato que queríamos para estas festas. Sabíamos que iba a ser algo difícil porque levamos 2 anos de festa e a xente iba a esperar algo de un nivel grande, entonces nós queríamos dar ese nivel. Pensamos que este formato de chegar un pouco a todos os públicos que iba a ser o maravilloso. A verdade que previo a comenzar as festas, a xente e os medios tiveron moi boa aceptación, e vemos nas redes sociales que a xente estaba moi contenta. Evidentemente, o resultado verémolo a partir do mércores. Eu espero que a xente que o disfrute, sobre todo que veñan con ilusión, porque as festas están pensado para eso, para que a xente veña a disfrutar. Como dixen onte, deixemos un pouco de lado os maiores a noso pensamento e disfrutemos un pouco como os rapaces e vexamos todo positivo das festas, porque con esa ilusión se prepararon. Pois moitas gracias. Gracias a vos. Seguimos aquí cas festas de Boiro. De onde ves? De Rianxo. De Rianxo, bueno, de aquí ao lado, claro. Sí. Claro, son as primeiras de aquí do Barbanza que vi, Moita non? ganas de festa, moita ganas de festa, a verdad. Sí. Aparte xa sin mascarillas, sin tal... Totalmente, vamos, normal dentro do que cabe, con precaución, pero sí. Sí, non? Sí. Sí, que eres dos que di, bueno, vamos a ir con precaución, ou dos de... Vamos a ir a tope, non vai a ser que mañá teñamos que volver a poñer. Bueno, de todo un pouco, hai ganas de festa. Hai ganas de festa. Eu sou moi festeira, a verdad. Bueno, pues vamos a disfrutalas entonces. Venga. Que viaxe ver as festas, non? Íamos ver a pequena que ven bailar. Home, Hai que aproveitar. cantos anos ten a pequena? A pequena ten 5 anos. 5 anos. É dicir, a primeira vez que baila? A primeira vez. Bueno, Vai ver as festas do pueblo. claro. E pois pola tarde que? Pola tarde habrá que dar unha voltiña ás colchonetas e... a festiña, non? E a noite? E a noite a orquesta, claro. Cal é o día que máis lle gusta de todos? A min o das peñas. O de mañán, o do lunes? Si, o do lunes. Vale. A ver, Por? porque tamén me gusta beber un pouco e pasalo ben cos chavales, que eu xa non son tan chaval, eu metome no medio deles. É a única maneira de sentirse máis xoven, creo eu. Os de fora de Boiro, ese día diríalle que é o mellor día. Para min sí, Ahora, hai outros días que tamén son bons, non cabe dúda, como o de hoxe, mañán, pero o de lunes ten un pouco máis de chispilla, de ambiente. Bueno, pois invitaremos a todos a que veñan o lunes. Claro. Moitas gracias. Ben, nada, a vos. Chao. Eu vivo en Cespón. En Cerpón, moi ben, aquí ao lado. E que, tiñedes ganas de festa? Sí, Sí. moitas ganas. Canto tempo levades preparando o baile? Moito tempo, moito. E nos gostaba moito. Sí. Sí.
Aroña. Aroña, a ver, contame un pouquiño, por que ides vestidas así? Porque hai uns anos tiñamos os traxes negros, pero xa estábamos un pouco cansadas, por así decirlo, deles. Pois fixamos os traxes e combinámonos, por así decirlo, con cas nais e así que tamén bailan, mezclámonos así un pouco, pero nada, son os traxes que levamos. E temos outros tamén de colores, pero ainda non os estrenamos. Non bailaba? Estamos deseando que chegase este día, que ter unhas festas de verdad, unhas festas nas que podamos disfrutar de novo e vestirnos de novo. Levábamos moitísimo tempo ensaiando os bailes, tiñamos ganas de salir xa á rúa e pasalo ben co noso tema, que é o tradicional. Pois... A ti estás de ropero, vamos. Mais ou menos. Que tal? Tiñedes ganas de que xa os rapaces tocaran, bailaran, fixan de todo? Sí, home, depois de 2 anos de pandemia, pois xa hai que empezar outra vez a normalidade. Sí. Xa había ganas, non? Home, sí, sí. Pois seguimos aquí en Boiro, agora na festa da orella de porco. Bueno, vos sodes a comisión de festas de Boliña. De Boliña, sí. Cantos kilos de orella hai aquí? Aquí sobre 100 kilos de orella damos hoxe, 100 ou 120 aproximadamente. Vale, estavechedes cortando onte todo o día, supoño? Non, xa empezamos o jueves, que hai que limpar toda, cortala, limpala e poñela a mollo. E despois hai que cosela, e despois hai que picala e hoxe servila. Moi bien. O sea que temos 3 días de moito traballo. Bueno, pois nada, vale a pena, non? Hai que probala. Home, sí, é normal que hai que probar, Moitas para gracias. iso se fai. E para iso pasamos os traballos, para facela e probala, claro, degustala. Platos a darlle a xente toda a comida, non? Sí, estamos... sabes, ten unha produción en cadena que parece a fábrica de conserva. Tal cual. Estamos todos moi compenetrados, levamos moitos anos xuntos, levamos 13 anos de festa da orella na Boliña, en Carnaval, invito-vos a vir, o sábado de Carnaval na festa da Boliña. De onde ven vostede? Daqui de Boiro, non? Eu son daqui, nativo daqui de toda a vida. De toda a vida? Sí, E que vai comer agora? Orella, non? Pois de momento ainda non me puxen a cola, teño que poñer a cola daqui a un pouco, ao mellor si chego a ela. Que hai unha cola grande, Así, chega ben ali abaixo. No, isto ven por aquí. Esa cola xa se che pasou a vez. Sí. Sí, te lo digo yo. Bueno, pois que lle aproveita os que están a comela. Eu nunca me gravo a televisión. Que é o que máis lle gusta aquí de Boiro? De Boiro todo. E das festas? Todas. Pero que é o que máis? O que máis me gustan os homes. Os homes? Pues nada, a ver Perfectísimo. A ver si atopamos un par deles, no. Perdona por quitarte el plano. Bueno, estamos aquí na degustación de orella que xa aprobou? Sí, a orella está buenísima. Está buenísima. Bueno, canto pajou? Nada, me cago na leche. Nada, entonces non me podo queixar de nada, Nada. Se me dixeron, podes volver posta a cola outra vez, cando termines esa, podes volver a coller outra ración de orella. Pues agora chégame esta, hombre. Pero está ben, moi ben, porque non custa nada o que dices tú, non? Dicían que, como se dice, a cabalo regalado non se mira por dentes. Non é verdad. O cabalo regalado foi sempre así. Disfrute. Hala, gracias a vosotros, gracias.
que, como está a orella? Home, isto é unha maravilla. Quería subrayar que isto, os da Boliña, os que organizan isto, é un barrio pequeno de Boiro, pero son uns cracks, fan a festa da castaña, o carnaval, a filloa, e son ao mellor 30 casas. Son o mellor de Boiro, o mellor barrio de Boiro, e todos os anos isto, mira o que teñen que traballar, está boísimo. Está boa? Está riquísimo. Boísima. Salud. Salud. Polos da Boliña, viva a Boliña. Polos da Boliña. Viva a Boliña. Bueno, pois nada, aquí seguimos nas festas de Boiro, agora tócanos un poquinho de descanso e despois pola tarde, pois habrá que seguir de festa. Así que nada, seguimos. Colaboran Concello de Boiro, RS Bike, venta, alugueiro e reparación de bicicletas, BH, Trek, Megamo, cascos, luvas e todos os complementos para gozar rodando. Moe Flex, tenda especializada en artigos de descanso, colchóns, almofadas, bases tapizadas, somieres, canapés e camas articuladas. Distribuidor oficial Flex, Moe, o descanso que mereces. Consultoría DC, seguros de empresa e particulares, asesoría fiscal, contable e laboral de autónomos, venta de inmobles e xestión de comunidades. Sumamos confianza. Boiro Tenda, o teu baño, a túa cociña, os teus soños. Boiro Tenda, desexámosche felices festas. LB Equipo Estético. En LB Equipo Estético axudamos o teu corpo a recuperar, manterse ou superar a barreira entre onde estás e onde queres estar, o que nos convirte no teu aliado. Xestión Boiro, asesoría xurídico-laboral, corredores de seguros, cumplimos 10 anos asegurando a túa tranquilidade. Alucine, gran variedade en iluminación interior e exterior, lámpadas, plafóns, bombillas, a luz do teu fogar en Alucine. Pesado Barbanza, suministros e alugueiro de maquinaria para a construción, ferraxería diversa, andamiaxe europeo. Visítanos na nosa nave no Polígono Industrial de Espiñeira.
¿De dónde somos? De Padrón. De Padrón. ¿E vindes hoxe solo ou vienes todos os días? ¿E vindes todos os días ou hoxe? No, solo hoxe. Solo hoxe? Solo hoxe. Bueno, pues a dalo todo. ¿Cómo? A dalo todo. Como siempre. Hombre. Xa viñemos o fin de semana e hoxe acabo de chegar de traballar. É dicir, que te resaques xa. No, Ainda non? Temos fillos, non podemos andar de resaca. Bueno, no. Pero mañá que último día, que? Hai que traballar tamén. E o jueves tamén. Bueno, pois para o fin de semana. Aquí pediu ao alcalde que sea unha semana inteira. Pero non cadra. Non cadra ben. Podíamos de tempo que non bailaba, non? Moito. Hostia, xa había ganas de festa, non? Había moita gana de festa. Pois nada, a disfrutar. E veño de traballar e ahora viñamos para aquí, e Marcela. E mañá outra vez. Mañá outra vez. E jueves a descansar. No, a traballar, pero vimos a festa igual. Que diga, que non se diga. Que non se diga. Que tal lo estás pasando? Que tal lo estás pasando? De maravilla. Que tal o ambiente? Moi ben, moi ben. É dicir, non esperaba que chegase a ver con eso de Can Paranoia. Non é unha paisana moi conocida que viñese tanta xente, pero ao final o que todos os que estábamos o que polo frente somos o que xa eso, o que veños conocidos. Pois sí, pois a disfrutalo, non? Home, a ver, o que xa digo. Alégrome que recordase que pasaras tan ben. Home, xa digo. Pois mañá que A está ver, que tamén pasa. son da terra. A ver que pasa. Estas sí que son da terra. Entón, a ver que pasa mañán. Somos de Santiago de Compostela e vimos as vistas de Boiro porque son as mellores do mundo. E pasámolo moi ben. Pasámolo moi ben. Mamá, quero che moito, Somos de Boiro. Levas toda a semana de festa. Non levo 12 días, sabes? 12. Pues fiestas, comida e diversión. Moi contento. Bueno, eu creo que este ano foi un gran ano a nivel cultural, grupos en directo, Café Quijano, homenaxes.
a Alejandro Sanz, Queen onte maravilloso. Eu creo que apostar pola cultura, treixadura e demais está genial. Este ano a verdade é que o fixeron realmente ben. Sí, non? Aparte que había ganas de festa tamén. Sí, botábase de menos, evidentemente. A pandemia fixo moita mella, calou moito para mal, e bueno, ahora estamos aquí, queda moito por vivir, moitas cousas boas por disfrutar e a bailar, como dominicano ou con quen sexa. Pois a disfrutalo. Moitas gracias. Remataron as festas de Boiro e nós tamén rematamos, porque despois de todos estes días de festas, pois necesitamos descansar e repoñernos para a seguinte festa. Se queredes que vayamos á vosa festa a facer reportaxe, pois tedes que chamar ao número de teléfono 986 71 0741 ou mándanos un correo electrónico a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Así que nada, vémonos na seguinte festa. Colaboran Concello de Boiro, RS Bike, venta, alugueiro e reparación de bicicletas, BH, Trek, Megamo, cascos, luvas e todos os complementos para gozar rodando. Moe Flex, tenda especializada en artigos de descanso, colchóns, almofadas, bases tapizadas, somieres, canapés e camas articuladas. Distribuidor oficial Flex, Moe, o descanso que mereces. Consultoría de CES, seguros de empresa e particulares, asesoría fiscal, contable e laboral de autónomos, venta de inmobles e xestión de comunidades. Sumamos confianza. Boiro Tenda, o teu baño, a túa cociña, os teus soños. Boiro Tenda, desexámosche felices festas. LB Equipo Estético. En LB Equipo Estético axudamos o teu corpo a recuperar, manterse ou superar a barreira entre onde estás e onde queres estar, o que nos convirte no teu aliado. Xestión Boiro, asesoría xurídico-laboral, corredores de seguros, cumplimos 10 anos asegurando a túa tranquilidade. Alucine, gran variedade en iluminación interior e exterior, lámpadas, plafóns, bombillas, a luz do teu fogar en Alucine. Pesado Barbanza, suministros e alugueiro de maquinaria para a construción, ferraxería diversa, andamiaxe europeo. Visítanos na nosa nave no Polígono Industrial de Espiñeira.